grazas pola vosa presenza nesta presentación do número 223 da revista Grial, dedicado a Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, que titulamos Camiños Explorados. Logo xa falaremos por qué. Un número que ademais coordina dentro da tradición de Grial, que sempre escolle un monográfico para presentar o tema que abordamos, e unha persoa que o coordina e organiza as distintas colaboracións. Neste caso foi Dolores Vilavedra, Enrique Monteagudo e máis eu, como codirectores da revista, pois estamos aquí facendo casi de teloneiros, que dirían os vellos concertos de rock, para a actuación de Dolores Vilavedra, e sobre todo para a presenza, a memoria de Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, representada pola figura do seu esposo Xesús Alonso Montero. Este acto ten un pouco, dende o meu punto de vista, casi unha dobre significación. Por unha banda, a memoria de María Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, que, como explicará Dolores Vilavedra, pois ten unha presenza importante nas novas promocións de investigadores e de críticos literarios que construen unha nova lectura do que é a tradición e a historia literaria en Galicia e da historia cultural en grande medida, non só de Galicia, pero estamos falando agora da cultura galega e da presencia de Victoria nos estudos. É imposible entender, por exemplo, pois unha biografía como a que mereceu tantos parabéns e recoñecementos mesmo fora de Galicia, como é a biografía de Rosalía de Castro, de Chus Lama, o primeiro volumen. Esperemos que o segundo volumen pois chegue a Galaxia en breve, porque estamos todos agardando esa chega, pero é imposible entender esa biografía magnífica de Chus Lama, tan celebrada, digo, sin as investigacións de Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, porque os investigadores son un pouco como as toneladas de xeo que hai debaixo da auga, non? Do iceberg. Vemos o cume, vemos o pico que sae da superficie e que ás veces deslumbra, pero non somos conscientes de que ese pico que sae da superficie da auga pois está sostido por toneladas de xeo debaixo, que son o que lle dan sentido, o que lle dan estabilidade, os que lle dan credibilidade. En este caso, esas toneladas de xeo son os investigadores, os traballos de investigación que caladamente, silenciosamente van construindo ese monumento que neste caso é a construción do discurso cada vez con maior coñecemento da historia literaria de Galicia. Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, como se explica, como intento explicar na miña introducción na carta do editor, representa esa xeración nova de investigadores que se incorporan aos estudos da crítica literaria en Galicia e de historia da literatura galega, e que son un pouco as novas miradas, non? Cada xeración ten a obriga de afrontar a súa lectura propia dos clásicos, a súa lectura propia da realidade, a interpretación de cada momento histórico para poder a comprender. Non podemos estar repetindo sempre. Somos fillos da memoria do pasado, lóxicamente, somos fillos dos que estiveron antes, pero cada xeración ten que ler dun xeito distinto e achegar novas ideas á interpretación da realidade en función tamén da nosa posición no mundo. E neste caso, pois Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda é un exemplo desa nova xeración desgraciadamente frustrada, desaparecida antes de tempo, seguramente cando podía dar o máis brillante do seu traballo, como seguramente iremos descubrindo pouco a pouco grazas da man do profesor Alonso Montero. Pola miña banda, máis nada, e deixarlle a palabra ao meu compañeiro de dirección, agora que estou despedindo unha etapa miña en Grial, e que vai, este é o penúltimo número meu como director de Grial, o derradeiro é o dedicado ás Torres de Meirás, pero o meu compañeiro Enrique Monteagudo pois presentará un pouco outras cuestións de fondo da revista, antes de darlle a palabra a Dolores Vilavedra e ao profesor Alonso Montero. Bueno, pois boas tardes. Como acaba de explicar un querido amigo Víctor Freixanes, nos estamos aquí acompañando o acto, estamos facendo
como directores da revista, máis ben pues, homenaxe a Vitoria e acompañando a Xesús e a Loli, porque creo que ela vai falar máis do que foi a traxectoria de Vitoria Álvarez Ruiz de Ojeda como investigadora da historia da literatura galega. Nos propuxémonos facer este número de Grial dedicado a ela, porque en primeiro lugar porque ela xa fora colaboradora da nosa revista, varios dos seus mellores artigos de investigación de historia da literatura galega están publicados desde décadas atrás na revista Grial, porque ademais deso sabíamos de forma directa por Xesús que Vitoria deixou, a parte da súa obra publicada con traballos de referencia absoluta en varios asuntos, sobre todo relacionados con Rosalía, deixou un arquivo de inéditos moi notable por esa perfeccionismo que tiña ela, a veces un pouco exagerado no sentido de que traballos que tiñan moito que ofrecer pues, quedaban inéditos á espera de alguna pequena noticia que mellorase ou que completase aquelo ou unha referencia que a ver se aparecía algún día para poñer unha nota a rodapé. Entón sabíamos, o que Xesús non lo dixo, incluso físicamente o vimos así, que Vitoria deixara moito traballo feito prácticamente en estado casi para publicar. Entón pedimoslle a Xesús que escollera el unha serie de traballos que cos que pudiéramos argallar o número monográfico da revista. A verdade, bueno, Xesús escolleu unha serie de traballos, non entraron exactamente todos os que escolleu el, fixemos unha pequena escolma con vistas a, por unha parte, a dar unha visión representativa do que foi o labor dela neste labor deste traballo de pescuda, de investigación sobre a literatura galega, e con unha ollada crítica tamén, e por outra parte que tivese unha certa coherencia no propio monográfico da revista, non? Entón, agora que estaba relendo estes traballos, pensando na presentación, fin, claro, estes traballos valos lendo así cando nos van montando, cando estamos con o Soutullo montando a revista, cando está revisando tal, un pouco a salto de mata. Sí que tiña unha idea, evidentemente sí que tiña unha idea global do monográfico, pero agora linos así como todos en limpo e de seguido, realmente é impresionante a coherencia que ten este traballo. Como está expresado aquí? Por unha parte temos un traballo que puxemos como inicial que está dedicado a Begoña Camaño, no que é un pouco a faceta de Vitoria de didáctica, diría eu, didáctica e crítica. É unha lectura de Morgana en Esmelle, a novela esta de Begoña Camaño, que ela coloca na tradición da materia de Bretaña na literatura galega contemporánea. Entón ten unha parte, digamos, como máis didáctica, na que ela fai un percorrido polo que significou a materia de Bretaña na nosa literatura medieval, a importancia enorme que tivo na nosa literatura medieval, pero logo fai un percorrido tamén polo impacto que tivo, como foi, como decía antes Víctor, a recuperación, a reinvención, a recreación deses mitos, deses temas, deses personaxes na literatura de hoxe, de Cabanillas, de Cunqueiro, de Ferrín, e logo ten, digamos, unha parte final, que é a parte máis crítica dela, como hai unha relectura persoal que fai Begoña Camaño cunha perspectiva moi particular que é pois a perspectiva dunha muller. É a primeira, digamos, novelista que se achega a este tema, cunha novela dunha certa entidade nas nosas letras, e esta singularidade é a que pon un pouco de manifesto Vitoria no seu traballo. Os traballos que teñen a seguir, cando un os lee así por xunto, pois é moi interesante porque son como os fíos que se van cruzando, é dicir, coloca, digamos, o diálogo entre literaturas, entre voces das distintas literaturas da península, incluso a veces con reviravoltas moi interesantes, moi curiosas. Por exemplo, esa de Queirós, os galegos en esa de Queirós, pero os galegos en esa de Queirós como son tratados nas traducións de Valle Inclán, que Valle Inclán fai das obras de esa o castelán. O sea, vemos aí todo ese diálogo cultural entre distintas culturas e linguas da península dunha maneira moi interesante, porque, primeiro, esa que relación tiña con Galicia, como estaba
o tema de esa de Queiroz en Galicia. Pero segundo, como aparecen os galegos en esa, pero cando Valle Inclán, que é como ben sabido, un dos principais traductores de esa de Queiroz, o castelán, un dos descubridores, de feito, para o público de fala castelá, da inmensa obra de esa de Queiroz, que cando Valle Inclán se atopa con referencias aos galegos na obra desa, que fai? Como trata iso? Entón, por exemplo, este é un exemplo creo que ben significativo desa, primeiro, do enorme coñecemento que ten Vitoria das literaturas da literatura europea, concretamente do que estamos a falar agora da literatura peninsular, un coñecemento apaixonado, un coñecemento erudito, diríamos, e logo da sutileza con que ela capta fíos que a primeira vista pues, son difíciles de coller, non? Por exemplo, este que estou comentando agora. Igualmente, nesta idea do diálogo está o artigo magnífico artigo que dedica aos 6 poemas galegos de Lorca, non? Que este xa é un artigo máis, como diríamos, filolóxico, de crítica textual. 3 poetas e 6 poemas. É dicir, como García Lorca concibe a idea de escribir en galego, pero como esa idea que ten, esa vontade que ten Lorca de escribir en galego non se pode materializar se non é coa colaboración de Ernesto Guerra da Cal, diríamos, en primeiro lugar, pero logo a colaboración de Ernesto Guerra da Cal si non aparece outra terceira figura que é Eduardo Blanco Amor, que é o que leva, é o que consigue que realmente eses poemas saian do ineditismo, saian da gaveta do estudio, que estarían, como di a propia Vitoria, hoxe en día guardados no arquivo da familia de Lorca, e que quizáis algún día un erudito, unha erudita, a propia Vitoria, podería descubrilos moito máis tarde, se non é por Blanco Amor, que prácticamente os arrinca da man a Lorca e os edita e os leva a Ángel Casal para que saian, como todos sabedes, publicados na editorial Nos. Aquí Vitoria, pois, o que pon a fina as ferramentas da crítica textual para mostrarnos como está a man de Lorca, como está a man de Guerra da Cal e como está despois a peneira de Blanco Amor cando a edición deses textos, acompañada dunha finísima valoración crítica da colaboración, sobre todo, de Blanco Amor, que, como ela mesma di, en algúns casos é bastante afortunada, mellora o original que é de Lorca e que é de Guerra da Cal, en realidade, e como en outros casos, pois, discutible. Aquí ela, ao final, enuncia un desexo que é que se faga unha edición crítica dos poemas. Teríamos que tela aquí para poder reproducila. Non está, pero virtualmente está, porque xa se nos dan aquí as pistas para isto. Bueno, non vou cansar máis co contido da revista. Aquí outros dos traballos moi interesantes. Un é Gabriel Aresti, ou seja, que agora nos imos a euskera, non? As letras vascas. A relación de Gabriel Aresti e as letras galegas, unha relación que ten basicamente a mediación de unha persoa que nos acompaña aquí hoxe na mesa, que se chama Xosé Alonso Montero, e que ten logo unha mediación posterior que é de Manuel María, o poeta Manuel María, na que se producen pois algunhas, digamos, algúns intercambios moi curiosos. Por exemplo, Xesús pídelle a Aresti que escriba un poema en euskera para un libro de homenaxe a Antonio Machado, poeta en castelán. Despois, Aresti traduce, isto curiosísimo, isto sí que pasáraseme completamente desapercibido, Aresti traduce o euskera o Catecismo do Labrego do castelán, bueno, que yo dá un emigrante galego, non? Sí, logo aquí hai alguén que pode falar moito deso. En fin, falase das grandes obras Aresti, de Arrieta Erri, que é máis coñecida, pero tamén se fala de todas estas cuestións moi interesantes, onde vemos como se vai tecendo tamén con Ricard Salvat, con Area Longuiña, con a Cal, coa edición dos estudios da Cal en Madrid, coas edicións tetralingües de galego, castelán
euskera dos propios poemas de Lorca, que volven a aparecer aquí tamén, que como se van outra vez tecendo fíos, un pouco alrededor de todo este diálogo entre voces peninsulares. Por último, para rematar pola miña parte, este fundamental, diría eu, traballo de Vitoria sobre Saiz Armesto e Rosalía de Castro, onde basicamente o que pon é un dedo na chaga de unha biografía de Rosalía de Castro que se publicou baixo o nome de Augusto González Besada e que é gabada por moita xente por o tipo de noticias que ten, que se sae un pouco do máis coñecido de Rosalía, diríamos, e que Vitoria demostra dun xeito irrefutable que realmente eses datos fundamentalmente proceden das investigacións de Vítor Saiz Armesto, que foi un investigador que lamentablemente morreu moi novo, pero que antes de morrer colaborou mediando unha especie de tamén de amaño político, máis ou menos, con este persoeiro da política da restauración española, que foi Augusto González Besada, que resulta que acabou levando os loureiros dun traballo de investigación sobre a vida de Rosalía, que realmente, como mostra aquí Vitoria, mérito basicamente de Vítor Saiz Armesto. Con este traballo, pois, bueno, vemos aí tamén a parte máis nobre do traballo do investigador e do filólogo, que é restaurar a verdade histórica, colocar os loureiros onde hai que colocalos. Ás veces hai que sacalos de algún lado para poñeros noutro, outras veces simplemente hai que chamar a atención sobre estes loureiros e aqueles non eran tan brillantes como parecían. Creo que con isto na revista, pues, por unha parte, evidentemente a revista se enriquece na súa tradición de unha publicación que ven prestando desde a súa fundación unha atención moi particular aos estudos literarios. Desde logo é unha das grandes áreas de traballo de Grial desde sempre. Outros son os estudos históricos, como se ve no volume que se dedicou a Meirás. Enriquecese, honrase evidentemente a revista, honrando a que non, a Vitoria, a Ruido Ojeda. Moitas gracias. Ben, boas tardes, moitas grazas por estardes aquí e eu quero darle un saúdo moi especial a Sofía e a Carmen que nos acompañan hoxe e que representan aquí pois a continuidade e o futuro do noso idioma e da nosa cultura, así que grazas especialmente a Carmen e a Sofía. Ben, aínda que Vítor dixo que eu coordinara este número de Grial, que efectivamente é unha práctica habitual no equipo, pois o mérito non é meu, teño que dicilo, o mérito é de Vitoria, de Xesús fundamentalmente, que foi quen escolleu os textos, porque pois é quen mellor coñecía, non, o espolio de Vitoria e quen máis criterio tiña, e, bueno, o fío do que acaba de explicar o profesor Monteagudo, queda claro que fixo unha magnífica escolla por razóns que logo comentarei. E creo que tamén o mérito do número pois ten que ver co traballo impecable de edición que fixo sempre coa revista. En este caso constame que con máis agarimo e con máis cuidado o responsable editorial de Grial, que era Xosé Manuel Souto. E, polo tanto, o mérito é alleo casi todo, e eu penso que se me toca a min a honra de falar de Vitoria, pois é por razóns un pouco tangenciais. Unha delas, que Vitoria e eu somos, ou éramos, perdón, prácticamente coetáneas. Ela nacera en agosto do 61, eu en agosto do 63. E iso determinou pois unha serie de experiencias comuns pero paralelas, porque realmente ninguna das dúas fomos conscientes diso ata despois de falarmos e demais, que bueno, como digo, creo que son o que explica en última instancia pois que se deposite en min esta honra e esta responsabilidade, non? Porque eu penso moitas veces que con certeza Victoria e eu nos tivemos que cruzar pola Rúa Urzaiz con toda a seguridade, porque compartíamos veciñanza. Eu son desta zona de toda a vida. Eu, naturalmente, que coñecía a obra e a figura de seu pai, que era unha figura de referencia na cidade, que tiña unha presenza pois
poderosa, non? E que as persoas novas, especialmente naquela sociedade gris, pacata, casposa do franquismo, pois nos chamaba a atención, claro, non? As rapazas daquela vías pasar o pintor e impactaba. Despois cadramos no IES Santo Tomé do Freixeiro, daquela era o femenino, donde pasamos as dúas polo menos 4 cursos en paralelo, e xa digo que ninguna das dúas tiñamos lembranza diso. Eu creo que ela estaba a rematar o primeiro ciclo da licenciatura de Filoloxía Hispánica no daquela CUBI, no Colexio Universitario de Vigo, cando eu a empezaba, non? Polo tanto, como digo, sí. Primeiro e terceiro. Exactamente. Entón, foi un pouco como irnos seguindo os pasos, pero sen sabelo. Claro, eu póñome no pelexo, por dicir unha expresión así un pouco de Vitoria daquela, e podo entender moi ben a fascinación intelectual que nela exerceu, o impacto que supuxo o profesor Alonso Montero. Digo que o podo entender moi ben porque eu tamén o experimentei. Esa fascinación era mérito del, pero tamén era unha fascinación que se vía alimentada por un ambiente intelectual, digámoslo discretamente, escasamente estimulante, que se vivía naquelas aulas con honrosísimas excepcións, pero, bueno, claro, ali había un magíster, no sentido máis tradicional da palabra, magistral ven de magíster, e que era o profesor para todas, non? Da man dese magíster iniciouse Victoria como rosalióloga, porque pois o profesor Alonso Montero dirixiu a súa memoria de licenciatura que levaba por título, que leva aínda por título, logo Xesús nos revelará unha sorpresa, algúns aspectos da lingua galega de Rosalía de Castro, que foi unha tese de licenciatura, o que se chamaba memoria de licenciatura, tese de licenciatura, ou comúnmente coñecido como tesiña, foi defendida en decembro de 1986. A investigación mereceu non só a máxima calificación do tribunal, sino tamén louvanzas entusiastas dos membros que viron xa naquel traballo iniciático de alguna maneira a proba da extraordinaria intelixencia, do extraordinario talento filolóxico da súa autora, non? E unha chega de tal valía a un tema, bueno, non demasiado traballado, que fai que ese traballo, como digo, do ano 86, nalgúns aspectos, en certos aspectos, aínda non fose superado, non? Contolles unha anécdota para que vexan a calidade do traballo. Eu, a primeira vez que escoitei falar de Victoria, sin saber nada dela, foi oíndolle a profesora Rosario Álvarez Blanco, que creo que presidía o tribunal, ou estaba no tribunal. Presidía o Constantino, estaba no tribunal. Estaba no tribunal, falaba entusiásticamente desa persoa e dese traballo, non? Claro, a mí me impresionou porque, e me deu hasta un pouco de envexa, teño que confesarlo, porque eu, que xa daquela empezaba a coñecer un pouco a Rosario Álvarez, hoxe ainda coñezo máis e decátome de aínda mellor do valor que tiña aquela súa opinión, é unha persoa dun criterio filolóxico exixentísimo e moi pouco dada a gabanzas gratuitas, non? Que Rosario Álvarez falase así daquela tal Victoria, a min me revelaba simplemente que esa persoa debía ser un fenómeno da filoloxía, non? Pero Victoria non só era un gran talento natural filolóxico, sino que era unha persoa moi discreta, e foi, paseniño, converténdose, casi sin que os demais nos decatáramos, na gran especialista en Rosalía. Cando digo a gran especialista en Rosalía, non me refiro só ás súas achegas concretas, o valor concreto do que ela descubriu, sino a algo máis importante, na miña opinión, que é que o seu traballo mudou para sempre a rosalianística. Iso que se coñece como a rosalianística, polo método de traballo que impuxo. Victoria furou nos arquivos, eu lembro todos estes anos a Xesús narrándome ás veces as viaxes aquí, alá e acolá, as pelexas co personal, non sempre cómplice, ás veces moi cómplice, pero non sempre, coas instalacións materiais, co desleixo, coa perda irreparable, todos eses avatares, esas aventuras, aí estivo a teimosía
incansable da investigadora, non? Perseguindo documentos como explicaba antes Quique, non? É dicir, aquel dato que faltaba e que mentras aquel dato non apareza, esta investigación non está pechada. Claro, a investigación rosaliana, eso que estou chamando a rosalianística dunha maneira global, eu creo que estaba demasiado orfa de datos e sobrada de prexuizos, de manipulacións e de tópicos, non? E eu creo que aí é cando as achegas de Victoria, como dicía, veñen riscar unha liña entre o fundamental e o superfluo, diríamos, entre o que era, bueno, un pouco a glosa, louba miñeira, encomiástica, e a evidencia empírica que revelan os seus traballos, non? De aí arrinca esta nova Rosalía que hoxe coñecemos, que se foi debuxando cada vez con maior claridade, consonte Victoria ia espallando con esa discreción que caracterizaba aquí e acolá as súas descubertas, non? Esa, é dicir, un pouco que decía antes Víctor, a biografía de María Xesús Lama non sería posible, temos que decilo, ou non sería o que é sin os traballos de Victoria, pero insisto, non só polo valor concreto de cada unha desas achegas, sino polo que supuxo de revulsivo e de cambio de rumbo para os estudos rosalianos. Ben, hai outro traballo de Victoria que non hai un traballo de Victoria, mellor dito, que non chegou a ser concluído, que eu lamento moito, porque aínda que deixou algunhas testemunhas, algunhas primicias, non lle chegou a poñer o ramo, que é a tese de doutoramento na que levaba tempo traballando sobre a historia da Real Academia Galega. E ese é un traballo que era ben necesario para este país, non? Porque non sería só un traballo que revelaría pois un dos capítulos máis complexos da historia da filoloxía galega, non? Senón do que somos como comunidade, como país, como comunidade identitaria, non? Bueno, que este traballo quedase sin rematar, eu creo que di moito do que somos como país, do que é hoxe a universidade, do que é hoxe a investigación, e aí eu fago unha valoración que non é positiva e que non é optimista, non? Eu creo que o mercado do saber, e emprego esta palabra mantenta, mercado, pois é un mercado no que cada vez todo está máis taxado, cuantificado, burocratizado, estandarizado, mesmo nos seus formatos discursivos, non? Hai formatos que non se consideran científicos, e eu creo que aí Victoria non quixo sucumbir ás servidumes procedimentais de todo tipo, non? Nas que ás veces se acaba convertindo unha investigación universitaria, unha tese de doutoramento, e ela, eu creo que preferiu traballar con máis liberdade, reclamou esa independencia e esa liberdade intelectual, non? Polo tanto, saiu gañando a rosalianística, porque eu creo que tivo máis tempo para dedicarlle a isto, pero eu creo que nos, os galegos e as galegas, perdimos esa tese non nata que creo que sería ben interesante. Como digo, eu creo que este é un episodio alén da anécdota, non? Alén de que mágoa que esa tese sobre a historia da Real Academia Galega. Eu coincidí algunha vez con Victoria na Academia manexando libros de actas e demais. Como digo, alén da anécdota, eu creo que iso di moito do que somos, das nosas feblezas e das contradicións que padecemos como cultura. Ben, xa fose, polo tanto, pola súa innata modestia, pola súa falta de ambición, como digo, para facer iso que se chama unha carreira investigadora, o certo que Victoria foi espallando polas principais revistas do noso país as súas descubertas. Tivo querencia especial pola revista de estudios rosalianos, na que publicaría varios artigos, e temos a fortuna de que tamén tivo moita predilección por Grial. Tiña nalgures o dato dos números nos que
nos que hai artigos de Victoria, son 4, me consta, 4 artigos rosalianos, polo menos, o 131, o 136, o 143 e o 147. Claro, estas achegas obrigáronos, eu que fixera con Kika, bueno, non tantos anos, ou sí, unha edición de follas novas, bueno, hai cousas nesa edición que xa non se sosteñen, que teríamos en algún momento que reescribir porque os traballos de Victoria, bueno, pois nos obrigan, como digo, a reescribir capítulos enteiros. Por exemplo, gracias a Victoria sabemos moito máis da relación de Rosalía co seu pai e coa súa nai, da relación deles, de entre eles, da súa infancia en Padrón, de como era o día a día nesa vila, de como era o ensino primario das nenas e dos nenos, da mocidade de Rosalía en Santiago. Claro, se nos dispara a imaginación, non? Eu podo imaginar moi ben a unha Rosalía moza, chea de talento, de vida, non podo evitar sempre que paso diante do convento das Mercedarias, que está a pé de Mazarelos, a pé do que era a bella Facultade de Filoloxía, hoxe Filosofía. Ali vivían Rosalía e súa nai nunhas dependencias alugadas. Sempre que paso por ali, sempre lembro isto e, como digo, se me dispara a imaginación e vexoa saindo pois, para dirigirse ao teatro, para dirigirse a unha xuntanza do Liceo de la Juventud. Eso é maravilloso, ter ese poder de deixar esa pegada. Aquelo xa non é, para min, nunca máis o convento das Mercedarias. Sinto, é o lugar onde viviron Rosalía e a súa nai durante un tempo, non? A relación con Murguía, fundamental, dela tamén sabemos máis cousas grazas a Murguía. E eu creo que ademais os traballos de Victoria deronlle con esa elegancia que a caracterizaba unha volta, non? Porque mudaron o foco de algunha maneira. Si na esfera pública Rosalía sempre fora a esposa de Murguía, bueno, eu creo que moitos destes traballos, Saiz Armesto e demais, nos permiten ver Rosalía millor, como decilo, no campo cultural resurdimentista, como personalidade intelectual, artística, autónoma. E logo hai un artigo polo que eu teño especial debilidade, que é o artigo que Victoria publica na Trave de Ouro sobre a Inclusa. Ela chamoulle a ese lugar cunha expresión felicísima territorio dickensiano, como as novelas de Dickens. Aquí está unha separata publicada recentemente. Este artigo, de verdad, teñen que ler, porque é brutal, brutal. Por que me impacta tanto? Por iso, porque era un territorio dickensiano. Eu, con menos fortuna que ela, definín a Inclusa como un burato negro que neutralizou a memoria de moitos meniños, de moitas meniñas que por ali pasaron. As cifras de mortalidade son impresionantes. Pero, unha vez máis, alén da anécdota e alén do valor da achega de Victoria, o que a mí me chama a atención é non só que ela, grazas a isto, aclara un episodio pouco e mal coñecido da vida de Rosalía, sino que, bueno, me chama a atención que moitos dos historiadores, e aquí utilizo só o masculino, que estudaron esa época, ningún deles se achegara a ese territorio dickensiano, non? Que ocupaba un lugar fundamental non só na xeografía da cidade, sino tamén na vida da cidade, na vida das persoas. Di moito isto, creo que do que foi a escola de historiadores masculina, non? Tamén, por outra parte, non é raro que non lle prestaran atención. E eu creo que Victoria deulle a aqueles nenos e nenas anónimos unhas liñas no libro da historia con mayúsculas. E agora nos poñemos marxistas, porque nos dá a gana. Bueno, e non vou dicir moito máis, só remato co máis importante. Volvo ao principio. Victoria foi, sobre todo, creo, antes de nada, unha filóloga que amou as palabras, pero que, sobre todo, empregou a filoloxía como método científico para facer avanzar o coñecemento de non poucos autores sobranceiros da nosa historia literaria. Achegouse a Curros, achegouse a Lamas, achegouse a Lorca, a Blanco Amor, demostrou sempre un finísimo criterio estético, e nos queríamos, e creo que iso sí que conseguimos, que este número de Grial reflexase iso, é dicir,
o talento dunha filóloga que soubo, como decía aquí, que moi ben poñer en diálogo, que iso ao final é un pouco as palabras querémolas para iso, non? Para dialogar entre persoas, dialogar entre épocas, dialogar entre culturas, e eu creo que eses artigos revelan moi ben esa, como dicías ti, ese saber ver os nexos, as conexións, os vencellos que son os que sustentan un diálogo. Quería rematar cunhas palabras que pronunciei en Santiago o día que lle fixemos a homenaxe a Victoria, que están inspiradas en algo que escribiu a nosa amiga Marilar Aleixandre nun artigo moi bonito que publicou en Sermos Galiza en memoria de Vitoria, no que dixo que Vitoria prendera luces sobre Rosalía, pero que tamén fora unha luz na vida do seu home. E é certo, porque Vitoria iluminou a vida de Xesús, pero tamén o iluminou a él. Fíxonolo máis humano, máis amigo, máis noso, e eu creo que en certa forma aprendimos a querer máis a Xesús un pouco gracias a Vitoria. Ela pasou polas nosas vidas demasiado rápido, como un cometa, decía eu daquela, fulgurante e veloz, cuxa luz está chamada a perdurar, porque é a luz do coñecemento. E contra esta luz, contra a luz do saber, da palabra e do coñecemento, mesmo a morte ten a batalla perdida. E hoxe pues, estamos aquí para celebrar que tivemos esa fortuna. Moitas gracias. Miñas donas e meus señores, en realidade, se eu non falase nesta sesión, non pasaba absolutamente nada, porque, aínda non sendo frecuente, noutras presentacións de libros, aqueles que, como decía Vítor Freixanes, actuaron de teloneiros, realmente foron os que dixeron as palabras precisas que había que decir. Estou no dicindo con toda sinceridade e non vou cometer a descortesía de levantarme, de saudar, de afirmar que o acto concluiu. Non vou cometer esa descortesía, pero se a cometese, intelectualmente vostedes non perderían nada. Refírome ao conxunto das tres intervencións que acabamos de escoitar, unha moi breve, pero propia do que ten que ser unha introducción, a de Vítor Fernández Freixanes, outra de quen parece que onta noite ou esta mañán leu ou releu o conxunto dos seus artigos que se publican no monográfico nese caderno do número que estamos presentando da revista Grial, e do que el é codirector, o outro codirector, como xa saben, é Vítor Freixanes. Certamente fixo unha disección, aínda dentro da brevidade, desa media dúcia de artigos, como é moi difícil de facer por quen non teña unha lectura recente deses textos. E por si faltase pouco, agora que estamos moi preto do 8 de marzo, a voz da muller, eu creo que casi eclipsou os dous homes que a precederon no uso da palabra. Eu estou desexando ler ese texto que lle servía de solfa, que lle servía de partitura, que lle servía de chuleta, que lle servía de guía a Dolores Vilavedra, que fala tan ben que vou contar unha anécdota que nunca contei, xa que ela falou dos 2 anos de diferencia que había cronolóxicamente e académicamente entre elas. Eu recordo perfectamente cando ela estaba en primeiro, Victoria estaba en terceiro, eu era profesor de filoloxía hispánica en terceiro e 2 anos despois tería de alumna a Dolores Vilavedra. Pasou o tempo e Dolores Vilavedra presenta unha memoria de licenciatura
unha tese de licenciatura sobre Neira Vilas. Logo converteríase, non tardaría moito, en ser unha das grandes estudosas, ademais de amiga de Xosé Neira Vilas. E recordo que houbo algún problema burocrático polo que eu tiña a impresión ou a noticia de que ela tiña que defender a súa tese de licenciatura mañán, pero non sei por que foi convocada para hoxe en cousa de media hora ou de 20 minutos ou así. Estaba Anxo Tarrío no tribunal, estaba eu, estaba Darío Villanueva, me parece que daquela éramos tres. Ela, que de feito foi como secuestrada pola burocracia da universidade e que pensaba seguramente facer un guión, etc., para dentro de 24 horas lucir a súa oratoria ante aquel tribunal, pero tivo que facelo en cousa de 20 minutos. Eu recordo as palabras dos dous compañeiros meus, porque eu coñecía moito máis a Dolores Vilavedra e sabía que podía sair desa situación coa altura e coa soltura e coa fluencia con que o fixo. E agora acabo de asistir unha vez máis, pero bueno, non foi víctima de ningún erro burocrático, porque ela sabe desde hai días que o día deste encontro era hoxe, a esta hora, neste lugar, en Vigo, a 200 metros ou así da súa casa, precisamente. Bueno, porque me impresionou moito a relación que ela fixo, pero hai unha relación que algún día terás que contar, porque Victoria, ás veces, na súa timidez, necesitaba que na empurrase, e hai un momento en que ela renuncia a facer un libriño sobre Eduardo Blanco Amor nunha colección que ti dirixías. Logo saes a guía didáctica, que está mal que o diga, porque en todo caso son parte moi interesada, é un libro precisamente pola súa construcción didáctica que vai á misa, xa non se fan guías deste tipo e quizáis lamentablemente xa non son necesarias porque os estudos literarios galegos ou non galegos nos institutos foron esmorecendo de tal maneira que non me imagino hoxe a ningún profesor recomendando no caso de Blanco Amor unha guía didáctica como a que publicou en Xerais e Vitoria ou unha guía didáctica como a que publicaron outros sobre Rosalía, Curros, Cunqueiro ou quen fose. Pero recordo que foi a Santiago a falar contigo e un pouco a pedirche que a desculparas porque non estaba en condicións de finalizar o traballo. E é curioso, sendo máis nova, eu sempre admirei en Dolores Vilavedra a enerxía que ten para todo, a enerxía interior, unha forza que poucas veces está en correspondencia co volume físico que a constitúe. Sacou forzas para aquela muller que chegara indecisa, dispostas a pedir pouco menos que perdón por non continuar o traballo. Fixo o traballo, eu creo que é un dos grandes traballos, non só iso, senón que está aquí un amigo noso, tamén de Vitoria e de min, que é Gonzalo Allegue, daquela editor de Nigra, que por aquelas datas publicou unha escolma de entrevistas de Blanco Amor que prologou e anotou e deseñou Vitoria. Por lo tanto, os traballos que deixou, que creo que siguen sendo dunha gran utilidade, sobre Blanco Amor débense, Loli, a túa enerxía. Ti recordarás, me parece que foi no derbi donde vos xuntástedes e donde saiu a túa enerxía didáctica, poderosa e persuasiva, e ela veu e puxose a escribir o libriño sobre Blanco Amor. Eso foi publicado en Xerais nunha colección de guías didácticas que daquela tiñan moito éxito e moito sentido nos institutos e noutro tipo de centros escolares. Hai 2 días estivemos aquí varias persoas, unha delas eu, presentando un libro de homenaxe ao helenista e ao poeta Evaristo de Sela, e se alguén veu pensando que eu ia falar mal de Franco, equivócase.
O antifranquismo que formulei tiña que ver naturalmente co tema da presentación, porque o gran Evaristo de Sela estivera en 6 prisións, en 6 campos de concentración do franquismo durante varios anos, e logo seguiu sendo víctima do franquismo cando xa fora da prisión non vivía en liberdade, porque en liberdade en España non vivía ninguén. Recorden algo no que eu puxen o acento cando chegaba a un colexio de señoritos fillos dos vencedores, e o primeiro que facía, antes de empezar a explicar o verbo lío, líos, liei, liomen, liete, liusi, profesor de grego, borraba na pizarra unha inscripción que aparecía indefectiblemente cada día: chino rojo. Chino porque tiña uns trazos un pouco orientais no seu ollar, e rojo porque o consigaban comunistas, separatistas, socialistas, bueno, alguna cousa así, os fillos dos señoritos. Esa é a razón pola que o tema naquel momento, bueno, chegou a zonas do meu espírito donde de vez en cando latexa o antifranquismo, que tiña sentido naquela situación, a de hai 2 días, pero hoxe estamos ante un tema moi distinto, nunhas circunstancias moi distintas. Repito que eu non debería de falar, sobre todo despois das 3 leccións que acabamos de escoitar. En efecto, o que hoxe presentamos é o número 223 da revista Grial, que corresponde ao 3º trimestre do ano 2019. Saiu, polo tanto, hai uns meses. Xa hai un número posterior que creo que é o último que van dirixir Víctor Freixanes e Enrique Monteagudo, porque, por as noticias que teño, a dirección pasa agora dun xeito... Non, a Monteagudo pasa agora dun xeito racional e amable ás mans de quen ten unha eficacia fora de toda louvanza, que é Enrique Monteagudo. O que pasa que nalgúnas notas que saíron hoxe na prensa, sobre todo de Vigo, destacaban do número de Grial o caderno monográfico dedicado a Vitoria Álvarez Ruiz de Ojeda, que consta dunha especie de introdución miña sobre os inéditos que deixou Vitoria Álvarez Ruiz de Ojeda, e logo de 6 artigos exactamente inéditos. Pero eu, se me permiten, quixera facer unha mención, aínda que sexa breve, a algo de tipo plástico que eu creo que enriquece o número, que é este retrato que fixo seu pai. Algún dos oradores dixo que era filla dun pintor, o pintor de San Luís, e como sinalaba moi ben Dolores Vilavedra, era unha figura, mesmo físicamente, paseando polas rúas e polas prazas da cidade, que era inevitable non reparar nela. Pois ben, este é un retrato que fixo da súa filla cando Vitoria tiña 15 anos, é do ano 1976, e como se dixo aquí, ela nacera en agosto de 1961. Eu ofrecinlles este retrato e agradezo á revista que o reproducira, e fundamentalmente, esencialmente e infinitamente, eu agradezo que lle dedicaran este caderno monográfico no seo dunha revista tan prestixiosa. Se me permiten, os codirectores e o futuro, moi pronto, director da revista, eu casi debería falar da revista máis dunha cousa na que estou tan implicado, que é moi fácil que calquera, eu evidentemente, perda esa mínima obxectividade que hai que ter nestes casos para falar dunha persoa. Pero a revista Grial, o outro día encontreime con alguén que era médico, de cuyo nombre non quero acordarme, días despois encontreime con alguén que era abogado, días despois encontreime con alguén que era profesor de letras, quizáis incluso de literatura galega, e que non tiñan noticia de que existe a revista Grial. A min iso parece unha lagoa, non me parece unha lagoa na vida dun zapateiro remendón, non me parece unha lagoa
na vida dun rapaz que fixo con dificultade a ESO e hoxe está traballando de camareiro, se pode, en calquera hotel de Vigo ou de Cartagena. Pero en persoas deste estatus académico, como acabo de mencionar, que non se coñeza a revista Grial, paréceme, como sinalaba tamén Dolores Vilavedra, unha das características da nosa pobre cultura, da nosa miseria cultural. Porque Grial existe desde o ano 51 e casi non coñecer Grial é unha ofensa que se me fai, porque se me permiten os señores codirectores, eu fun o primeiro colaborador de Grial no ano 51 cando ningún dos presentes nacera. Inda que algún se cadra protesta, pero en todo caso tiña poucos anos. No ano 51 saiu o terceiro número de Grial e chega un oficio da Dirección Xeral de Seguridade prohibindo a publicación daquela que era unha revista ou era unha serie de cadernos, exactamente non estaba moi ben definida. E aí publico eu o meu primeiro traballo filolóxico. Supoño que eu estudiaba terceiro ou cuarto de carreira na Facultade de Letras da Universidade de Madrid. Era o ano do centenario de Curros Enríquez, 1951, e o número estaba dedicado a Curros Enríquez e a dona Emilia Pardo Bazán, que tamén nacera, con días de diferencia, no ano 1851. O meu traballo, un traballo breve de 4 ou de 5 páxinas, titúlase A lingua galega desde Curros Enríquez. Gustara a Piñeiro, e como lle gustara a Piñeiro, meteuno na revista Grial. Aínda se publicou un pouco pola inercia das cousas o número 4, pero de feito o número 4 xa estaba prohibido porque a prohibición chegou antes de publicarse o número 4. E durante moito tempo non houbo Grial hasta que chegou Fraga Iribarne. Entonces, esa cousa de aperturismo dentro dunha orde que tivo no franquismo xa posterior o ano 63, autoriza como revista bilingüe dentro de determinadas coordenadas a reaparición de Grial, que aparece como revista trimestral. Desde aquela ten cambiado de formato, ten cambiado de contidos, ten sido naturalmente leal a aquelo que hai que ser leal aos fundadores, leal aos inventores de Galaxia, leal aos que reinventaron a cultura galega no ano 50 e no ano 51, e aínda que viñeron, e aquí falábase das distintas xeracións, dirixindo, colaborando, etc., ese fío de lealdade está aí, e nunca se pode, nin se debe de perder. Pero logo viñeron persoas como Víctor Freixanes, profesor de Ciencias da Comunicación, que creen moito tamén na imaxe, etc., que seguramente lle deron un xorne á revista que Xaime Isla e quizáis Otero Pedrallo e Piñeiro, se vivisen, quedarían un pouco sorprendidos, pero ao final comprenderían, porque aquela xente comprendía todo, con tal de que non se atentase contra os postulados esenciais do galeguismo e do que é esencial na cultura galega de sempre. Entón, a revista Grial eu creo que é un capítulo máis que esencial na historia das letras galegas. Daqui eu tiven mala sorte, sen dúbida, en encontrar ese abogado, ese profesor de galego e ese médico que non coñecían Grial. A partir de agora vou ver se cando saúde as xentes descoñecidas me saúdan dicindo: acabo de adquirir o último número de Grial. Grial é así de importante. Polo tanto, esta louvanza que eu acabo de facer de Grial parece unha louvanza interesada, porque é agradecer a Dolores Vilavedra, a Enrique Monteagudo e a Víctor Freixanes e o equipo de Galaxia, sin excluir de ningún modo a Xosé Manuel Soutullo, de que contasen cun caderno para a obra inédita de Vitoria. Que Vitoria apareza nunha revista tan importante, quizáis foi o que dictou a louvanza que acabo de facer. Pero xa antes de que publicaran este caderno sobre Vitoria,
teño escrito sobre Grial e teño falado en público en diversas ocasións sobre a revista Grial, que a min pareceme asombroso. Aínda me parece asombroso que se siga editando desde o ano xa 51, xa 63, como me parece asombroso que aínda haxa 600 suscriptores, é así, máis ou menos, que aínda haxa 600 homes heroicos, é dicir, que non viven do fútbol, da taberna, do vaso de viño, de Telecinco, etc., etc., que están con Grial. E que se cadra, nalgún momento, teñen que ir aos seus recónditos aforros para pagar eses cantos euros que costa a suscripción mensual de Grial. Nesta extraordinaria revista, nesta xigante empresa cultural protagonizada pola revista Grial, aparece un caderno con 6 inéditos, eu creo que moi importantes, como xa se dixo aquí, de Vitoria Álvarez Ruiz de Ojeda, e eu non teño máis que palabras de gratitude para a Editorial Galaxia e, sobre todo, para a dirección da revista Grial. De feito, Enrique Monteagudo xa fixo, digamos, unha visión moi completa de cada un dos artigos que protagonizan o caderno, pero como se trata de inéditos, gustaríame dar algunha pequena noticia. Nas moitas carpetas, sobres, etc., que están aínda na miña casa, aínda queda moito ou bastante material inédito. Algún material inédito, quizáis menos organizado, está hoxe na Universidade de Santiago, porque, bueno, en agosto do ano 2018, xa ela ingresada no sanatorio de Fátima, e cando xa se sabía, tamén o sabía ela, que lle quedaban poucos días de vida, fixo ante mí unha especie de testamento verbal, e o importante, ou polo menos o importante que debo sinalar aquí, é que quería que o seu arquivo rosaliano fose legado á Universidade de Santiago, un arquivo que vai dirixir a profesora Dolores Vilavedra, que foi recibido con todos os honores pola Universidade de Santiago, moi concretamente polo actual reitor. Aínda non está ubicado no sitio que a universidade determinará e tampouco está feito o catálogo. Pero aí hai moito material, material literario, material documental, apuntes, apuntamentos de todo tipo, material iconográfico, etc., etc., que eu creo que os investigadores durante algún tempo van ter que ter en conta cando queiran investigar determinadas parcelas xa da vida, xa da obra de Rosalía de Castro. Pero no material que aínda está hoxe na miña casa, é que todo aquel que teña que ver aínda tangencialmente con Rosalía de Castro, ese é un material que irá en 2 caixas, en 3, nas que sexan, para enriquecer o material que xa hai no arquivo da Universidade de Santiago. Hai outro material que non é exactamente rosaliano. Vitoria dedicou moito tempo á figura de Curros Enríquez. Estudou a fondo non só a relación de Rosalía de Valle Inclán, por exemplo, con esa de Queirós, ou de Rosalía con esa de Queirós, senón que estudiou outros escritores portugueses do século XIX. E recordo, hai bastantes anos, que pasou máis de medio verán na Biblioteca Nacional de Lisboa, copiando a man cartas de Curros Enríquez a eses escritores portugueses, centos delas que están neste momento inéditas. Queda un material que é insospeitable para persoas que non tiveran naturalmente a familiaridade que eu tiña con ela. Por exemplo, quedan varias edicións dunha comedia do século de ouro de Juan Pérez de Montalbán, que é un dramaturgo da escola de Lope de Vega, pero secundario ante a figura do mestre Lope de Vega, que é La Lindona de Galicia.
porque é un tema que ten que ver con Galicia e é un tema en que os personaxes ás veces falan en galego non moi desafortunado moitas veces, e ela tiña non só todas esas edicións, sino bastante bibliografía. Pero volvendo a Rosalía, e se me permiten que pase ao número seguinte, un número que recomendo vivamente, e aquí sai o meu antifranquismo, porque o caderno que se lle dedica a Victoria no número 223, neste o 224, dedícase ao que se chama Pazo de Meirás. Aquí díxose moi ben Torres de Meirás, porque non é un pazo, son Torres de Meirás. Pero na literatura periodística que nestes meses se ten prodigado, con frecuencia aparece o sintagma Pazo de Meirás, o Pazo de Meirás que nos roubou Franco, a familia de Franco, etc, etc, etc. Paga a pena adquirir este número só polo caderno dedicado ás Torres de Meirás. Pero aquí hai un traballo dun escritor catalán alófono que se chama Joaquín Ventura Ruiz, catalán, home moi sabio, aqueles que lean os xoves o Faro das Letras no Faro de Vigo, verán que raro é o número semanal en que non hai un traballo, obviamente en galego, de Joaquín Ventura. E aquí el publica un traballo titulado Leonardo Sánchez Deus, un galego nas tropas de Garibaldi. Se cadra vou sorprender mesmo os señores codirectores da revista. Sánchez Deus, señoras e señores, é un dos protagonistas dun libro extraordinario e disparatado que escribiu Manuel Murguía. Se hai moita xente murguiófola, que me disculpe. O libro é extraordinario e disparatado. Porque Los Precursores, que é? Un libro onde hai un capítulo sobre Rosalía, un capítulo sobre Pondal, que son, en efecto, precursores da renacencia galega, da reconstrucción cultural de Galicia. Iso non se pode poñer en duda. Pero logo hai outros nomes, entre eles o de Sánchez Deus, que nada teñen que ver coa lingua galega, nin coa literatura galega. Sánchez Deus era un home que loitou nas filas de Garibaldi, esa figura heroica tan extraordinaria, tan progresista, que é fundamental para entender a historia de Italia no século XIX, unha figura que vai estar en Londres, que vai estar en Uruguai, que volve cos famosos 1000 que o seguiron, e entre os 1000 están centos de italianos, pero están brigadistas internacionais que non son italianos, entre eles Leonardo Sánchez Deus. Leonardo Sánchez Deus, eu vou escribir un artigo sobre isto, que se vai titular Un brigadista galego internacional. É como un brigadista da Brigada Lincoln dos Estados Unidos que veu no 36 a defender a República, ou como un brigadista da Brigada Garibaldi italiano que veu defender a República Española, porque non todos os italianos eran fascistas. Había italianos socialistas, comunistas e tal, que loitaron a favor da República na guerra de España. Este Leonardo Sánchez Deus, de quen publica Joaquín Ventura unhas cartas moi interesantes, pero resulta que Victoria, porque a investigación é así, e Dolores, que traballa desde hai moito tempo e moi ben na investigación literaria, sabe que a investigación literaria é como a ramalleta das cereixas. Turras dun par de cereixas e salen outras, e aquelas primeiras deixan de interesarche para interesarche outras. Vas buscando datos sobre Pilar Castro e Albán, a quen lle dedica Rosalía de Castro un poema en castelán que ten un título enigmático, Recuerdo al 13 de julio de 1836. Pois ben, Victoria estivo máis de 20 anos buscando aquí e alá para descifrar quen era Pilar Castro e Albán, que non era ningunha marquesa, non era a muller dun gobernador civil, non, era unha muller máis.
E que é isto de recuerdo al 13 de junio de 1836, que vai ser un poema en castelán? Pois resulta que ela averigou quen era Pilar de Castro e Albán, averigou o que era enigmático, o título do poema, e seguiu investigando sobre alguén que era parente de Pilar Castro e Albán, que é Leonardo Sánchez Deus. Ela deixou bastantes datos sobre Leonardo Sánchez Deus, de quen, antes do traballo de Ventura, non se coñecía máis que o que di Murguía, pero o que di Murguía é moi pouco. Murguía estaba impresionado pola figura novelesca, casi cinematográfica, daquel home que deixa Galicia, que vai a Andalucía, non sei por qué, que chega a Italia, que combate as ordes de Garibaldi en 2 ocasións, e que morre en Florencia medio tolo ou casi tolo, en efecto, nun manicomio. Así pois, este é un dos inéditos, e hai un conto que ela escribiu basado neste poema, porque chegou un momento que a figura de Castro e Albán impresionouna moito. Para terminar este apartado dos inéditos, eu xo digo na introdución do caderno, Vitoria, aparte de que deixou traballos de 3, de 4, de 5 folios, algúns inconclusos, algúns conclusos pero con lagoas no medio, algúns agardando, como se dixo aquí, polos meus amigos, un dato, unha noticia, unha precisión, e polo tanto, mentres ese traballo non iría á imprenta. Logo hai traballos que están en forma moito máis informe, e que haberá que ver como se publican por persoas que en todo caso teñan un bo coñecemento do autor en cuestión. Pero deixou unhas libretas que casi deberían publicarse facsimilarmente. Unha libreta así de grosa, con todos os epítetos de Rosalía. Ela que traballou tanto sobre Rosalía, que leeu tantas páxinas sobre Rosalía, en verso e en prosa, encontrase que Rosalía hoxe é a musa do Sar, que mañán é a cotovía do Sar, que mañán é a musa de Padrón, que mañán é a Ovatesa, porque hai alguén que lle chama Ovatesa, porque en masculino o poeta é Ovate, e o señor este cree que a él hai que chamarlle Ovatesa. Hai de todo, Ovatesa. Outra libreta que deixou é unha libreta alfabética cunha relación, cun inventario de pseudónimos e heterónimos, porque me parece que algunha referencia fixo Dolores a este traballo. Un dos seus primeiros traballos, publicado nunha revista que dirixía ela, que hoxe xa non existe, Anuario de Estudios Literarios, creo que no número 1 foi, sí, titula o traballo Os que se ocultan na literatura galega, sobre pseudónimos e heterónimos, que llos dedica un tal Pedro Petouto, que é un heterónimo. Sí. Ese é un traballo que realmente impresionou as persoas que estaban interesadas nesta, pero ela seguiu traballando na parte máis de intendencia, de ir recollendo pseudónimos e heterónimos, que organizou alfabéticamente, con noticias máis ou menos pertinentes sobre cada un deses pseudónimos, e iso con moi pouca colaboración por parte do editor podería publicarse hoxe. En canto aos traballos que tamén describiu Enrique Monteagudo, suscribo plenamente todo o que dixo sobre a novela de Begoña Camaño, que xa nos deixou, que é unha novela do ano 12, Morgana en Esmelle, e sobre todo suscribo o que di na primeira parte sobre a materia de Bretaña na literatura galega, contemporánea e non contemporánea.
Logo, a propósito do traballo que fai sobre o poeta vasco en euskera, Gabriel Aresti, que morre no ano 74, novo ou relativamente novo. Eu tive en relación con Gabriel Aresti, logo, algún tempo despois, vai ter relación epistolar, pero tamén persoal, Manuel María. E eu creo que destacou axeitadamente Enrique Monteagudo un capítulo da nosa relación, porque daquela, señoras e señores, antes da morte de Franco, Aresti morre no ano 74, o nome de Aresti, o nome meu, o nome dun gran escritor catalán, sobre todo autor de teatro e director teatral, que xa morreu, Ricard Salvat, está en varias publicacións. Publicamos, por exemplo, 6 poemas galegos nos 4 idiomas que serían oficiais de España pouco tempo despois. Publicase un libro de Paz Andrade tamén nos 4 idiomas. Publica Aresti o Catecismo do Labrego en castelán e en euskera. Publicamos uns contos de Meave, un escritor socialista vasco, nos 4 idiomas de España. Por qué? Por qué? As persoas cultas, as que lían eses libros, podían ler perfectamente en castelán. Pero era unha maneira de decir en Galicia, pero sobre todo fora de Galicia, que en España, na España predemocrática, e de feito na España anterior ao 75 á morte de Franco, había 4 idiomas. Era unha maneira de facer constar que existían 4 idiomas, por eso publicamos en 4 idiomas os relatos de Meave, por eso publicamos en 4 idiomas os 6 poemas galegos de Federico García Lorca, un poemario de Valentín Paz Andrade e outras obras. E ele estaba impresionado pola frescura, polo realismo, pola capacidade satírica que tiña Valentín Lamas Carvajal, como estamos en Antroido, disfrazado de tío Marcos da Portela cando escribe o Catecismo do Labrego. E el publica o Catecismo do Labrego en galego e en euskera, pero tamén en galego e en castelán. E na traducción castelá, hoxe temos aquí unha testemunha de excepción, anda un estudante galego que eu crin que era de Vilagarcía e resulta que é de Pontevedra, que se chamaba, como se chamaba? Carlos Martínez Alonso. Carlos Martínez Alonso. É unha creenza de que era de Vilagarcía e que desaparecera do mapa desde o ano 75. A unha amiga nosa, Patricia Arias, que está de profesora en Vilagarcía, coñece a todo o mundo, sobre todo a todo o mundo, que teña algún tipo de inquedanza literaria e non localizou. Acaba de decirme Domínguez que está en Ourense e ás veces nas cartas que aquí se publican, porque mo acaba de sinalar, aparece un Domínguez, que é el, que coñeceu a Aresti, que asistiu no Centro Galego de Baracaldo, donde había moita actividade literaria, a que eu fun algunha vez, e a que foi Manuel María, etcétera, etcétera. Así que, como eu hei de reeditar este traballo, porque quero editar as cartas, porque Vitoria puxose en contacto coa filla de Aresti, e gracias á filla de Aresti temos as cartas que eu lle mandei a Aresti e as que Manuel María lle mandou a Aresti. Por lo tanto, hai moito material aí que eu, en principio, creo que é interesante. Entón, daquela, penso dialogar con Kiko Domínguez, que me vai ilustrar sobre un capítulo que eu, para min, non sabía que era. Será un Domínguez calquera, que non era un calquera, pero bueno, as cousas. Aquí lamentábase Dolores Vilavedra, estas cousas sempre son para lamentar, que non terminara de escribir, de redactar a súa tese de doutoramento, que a inscribiu moitos anos antes do seu falecemento na Universidade de Santiago, que era a Historia da Real Academia Galega. Pero hai que decir tamén que ela que pasou centos de horas, e non exaxero, na Academia Galega, consultando actas, consultando arquivos, consultando correspondencia, consultando libros raros que só hai ali. O certo
é que tamén foi recollendo moito material para poder falar de Murguía, de Eladio Rodríguez González, da Sociedade Económica de Amigos do País, de Santiago, e de tantos e de tantos e de tantos temas. Ela fixo unha bibliografía que, se me permiten, cando Xosé Ramón Barreiro publicou en Galaxia esa gran biografía sobre Murguía, que son casi 100 páxinas, a dedicatoria que lle fai a Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda é: este libro non existiría sin o teu traballo sobre a bibliografía de Murguía. Unha bibliografía que eu creo que é rigurosamente nova nos estudos bibliográficos galegos, porque ela non rexistraba un título se non tiña o libro na man, nunca se fiaba do que dixeran outros, e empeza ademais cunha cita de Murguía que di: non nos fiemos en bibliografía do que din os demais, hai que ter o libro na man. Hai que ter o libro na man nas súas distintas edicións. Por eso hai un capítulo de libros fantasmas, libros que nunca existiron, que se atribuyen a Murguía. Ela tamén deixou unha libreta, libros da literatura galega que nunca existiron. E o primeiro, para escarnio meu, é un libro meu, libro de aforismos de Xesús Alonso Montero, porque eu cito isto unha vez e eu nunca escribín un libro de aforismos e non podo escribir. Pero bueno, quero decir que a bibliografía é unha ciencia moi meticulosa e parece que é só para eruditos, pero ten que ser para eruditos que teñan inteligencia, e a bibliografía que está publicada no Boletín da Real Academia sobre Murguía a Barreiro valeulle moito para escribir a gran biografía que el publicaría anos despois na editorial Galaxia. Eu seguiría falando 15 días, pero temos que celebrar o Antroido. Eu volvo a agradecer ex toto corde, digo en latín para que se entenda mellor, aos directores de Grial, moi especialmente tamén a Dolores Vilavedra, polo traballo que fixeron para que este número tivese un capítulo dedicado á obra inédita de Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda. Agradezo a esta librería tan importante en Vigo, que tantas actividades culturais fais, e que conten conmigo sempre que queiran, que aquí estarei sempre con puntualidade. E a vostedes que deixaran a careta na casa e viñeran en persoa aquí a aplaudir a revista Grial. Moitas gracias. O día 18 de marzo, presentarase no Centro Ramón Piñeiro de Santiago a tese de licenciatura de Vitoria, que a escribiu ano e medio despois de licenciarse. Licenciouse no 84, en xuño, e leuna en decembro do ano 86. Dolores Vilavedra fixo referencia, e esta é a cuberta que me pasou hai días Xosé Manuel Soutullo do libro que está terminando de imprimir a editorial Galaxia nestes días. Quedan invitados no Centro Ramón Piñeiro o día 18 de marzo ás 12:30 da mañá en Santiago. Graciñas de novo.